poquitito. Bueno, pues Manuel Busto, que estivo aí na presentación no sorteo outro día deste torneo municipal, e como dicía eu, Manuel, o equipo que organiza ten a cabeza na organización e ao mellor non pode xogar igual, ou si? Non, non é ter a cabeza na organización. Este ano, queiras que non baixamos moito, non é poñer excusas, pero influye. Cunha cambiamos a federación, a chave é máis pequena, todos os equipos baixan, xa só hai que ver o Aldea. O ano pasado en equipo que chegaba moi facilmente ás 140, este ano para chegar ás 110 costalle. Nós cambiamos o campo de sentido, que tamén nos influye, non temos pillado, e despois que estamos todos en general baixo. Tiñamos dúas ou tres personas que eran de 25 chaves sempre, e un fin de semana 10, outra 12, outra 25, entonces, pero bueno, a chave é así, é algo caprichosa, é un ano darlle, outro non, pero hai que seguir xogando para poder subir para arriba. Bueno, e este ano, entón, esta tempada que vai vir, que perspectivas tendes? Hombre, esperemos que sea mellor que esta, non é moi difícil superala, pero esperemos que ben, porque temos aí tres rapaces que comezaron a vir este ano, e bueno, van dando, un deles dá chaves bastante fácil, faltalle entrenar un pelín máis, pero creo que pouco a pouco imos formar equipo, e senón dentro de anos, o que estou vendo é que dentro de pouco vai haber que ter que fusionar algúns equipos, porque hai equipos que imos quedando con menos xente, encontrar xente agora é máis difícil, entonces a solución eu creo que daqui a mellor a 5 anos vai ser fusionar algúns equipos para facer un equipo decente, porque non pode estar sempre con 6 justos, porque xun ten que traballar ou outro tal, xa non levas a xente suficiente para ganar. Que te pareceu o nivel do torneo, a participación? Bastante ben, moi reñido do Aldea Portato, por unha chave, eso mola moito, mola, eso sí que mola, diste, joder, por unha chave aí tuvo reñido. Nós, con Meixigo, ganáronos por 4 ben, a verdade, levámonos ben, e despois hacia Dama e Buedo, que dicía outro día na radio, non quería que houbera sorpresa, pero bastante ben, moi ben equilibrados de competición. Ahora xa para comer un poquinho ahora, hoxe, celebrar e descansar no verán e xa pensar máis adiante na tempada, non? Si, vai, descansar entre comillas, porque o sábado que ven imos á Federación Web, por exemplo, vou xogar o de parillas cun compañero de equipo, e despois ao show veremos se imos ou non, pero dentro de 2 fins de semana sí que se acaba, hasta setembro que haxa a Copa, vamos descansar e mirar de volver a empezar a temporada como éramos fai anos, que sempre dábamos 100 chaves. Es que sexa así, grazas. Vale, moitas grazas a ti.